O pasado día 3 de novembro deron comezo as clases de enriquecemento educativo que organiza o Concello de Ribeira a través do seu Departamento de Servizos Sociais. En este curso, que é un curso que se chama de reforzo, vai para as mulleres maior, e homes maiores de 60 repasar un pouco os conceptos de matemáticas, lingua, é dicir, un pouco de cultura xeral. Este ano dimos ahora, esta semana. Estas actividades encádranse no programa de dinamización e promoción social dos nosos maiores e un ano máis levarase a cabo por voluntarias integradas no programa de voluntariado social. Estamos hasta xuño, a finales de... acabamos pois, máis ou menos cando cubo, un poquinho, 15 días antes do curso escolar. Solo é unha hora a semana, Es decir, son grupos, hai aquí en Ribeira hai dous grupos, despois hai grupos en parroquias, por exemplo, onte tuven en Aguiño, somos dúas profesoras dando, solamente unha hora a semana. As sesións formativas teñen lugar en Ribeira, nas aulas do Cristóbal Colón, en Aguiño na Casa da Cultura e en Palmeira no Clube de Xubilados, tendo en perspectiva ir ampliando ao longo do ano a oferta deste servizo a outras parroquias do Concello, en función da demanda e das posibilidades. Estas concretamente, si son, bueno, hai algunha das parroquias, sí, concretamente de Olveira. Pero porque este ano non está, outros anos hubo clases en Artes ou en Olveira, este ano como solo hai en Palmeira e en Aguiño, pois as demais parroquias tenen que vir aquí a Ribeira. Antiguas, Esther, cantos anos levaremos con isto? Máis de 10? Sí, eu vim aquí en 2008. Por eso, con outras personas e tal, fomos cambiando as profesoras, pero sí, xa leva varios anos. Son boas alumnas e además teñen moito interés en todos os temas. Aquí as clases, aunque parezcan escritas, a veces máis da mitad da clase son faladas, é dicir, de aquí pasamos a comentar. As voluntarias responsables de impartir estos obradoiros son Cruz Rebadulla e María Gago, ambas as dúas cunha dilatada experiencia profesional no mundo do ensino. O número de participantes nestos obradoiros é de 60 persoas. A duración dos cursos será ata o 12 de xuño do vindeiro ano 2015. A sesión de apertura tivo lugar ás 10:30 no Clube de Xubilados de Palmeira.